Dende que comezara a pandemia no mes de marzo, o Concello de Pontevedra leva facéndose cargo de todo o gasto social derivado da crise sanitaria, unha cantidade que ascende a case 400.000 euros. Segundo anunciou hoxe o tenente de alcalde, o Goberno local ten pensado reclamar á Xunta de Galicia o reembolso deste importe. Donde o Concello leva dende marzo facéndose cargo da situación prácticamente en solitario, non? Vemos como o señor Feijóo anuncia cousas, critica moito, pero a hora da verdade esas cousas que anuncia nunca se chegan a concretar e as críticas, pois, dende logo, poden ser moi constructivas, pero tampouco axudan a solucionar o problema de milleiros de persoas en toda Galicia, de centros de persoas en Pontevedra, que necesitan que as administracións lle boten unha man e que se encontran con que a única administración que está disponible é o Concello de Pontevedra. Os 400.000 euros divídense en varios apartados, 200.000 de axudas de emerxencia e axudas COVID-19, 84.000 de gastos derivados do estado de alarma, como por exemplo os albergues de Raíña da Paz e o multiusos da Xunqueira, 30.000 para os nenos e nenas de servizos sociais que quedaron sen comedor escolar e 80.000 para o reparto de comida entre as persoas máis vulnerables. O que non se contempla son os case 200.000 que o Goberno local destinou ao servizo de axuda no fogar. Claro, acaba un pouco cansado de ser o pagafantas de todo, non? O Concello sempre se mostrou e se mostrará disposto a colaborar e a coordinar e non vai haber que nadie teña dudas de que vamos a seguir aportando o que teñamos que aportar, como estamos facendo, por exemplo, para a limpieza dos comedores escolares. Non vamos a escatimar nin esforzos nin gastos, pero tampouco vamos a ser os parvos da película, non? Entón, a lo menos, que a Xunta sepa que se lle vai a reclamar esta cantidad de cartos porque non é de recibo que se nos este abandonando a nós, como se está abandonando outros concellos, mentras logo se venden xestións que non se fan, non? A esta cantidade hai que sumar o diñeiro que o Concello de Pontevedra leva investido na limpeza dos colexios e na desinfección dos parques infantís. Un importe de máis de 600.000 euros e que, segundo informou o seu edil nacionalista Raimundo González, tamén será reclamado á Xunta de Galicia.